O Goberno levará ao Congreso a exención das cotas da Seguridade Social para o sector marisqueiro galego. Besteiro pediu apoio ao PP para que esta medida saia adiante e os profesionais poidan manterse. O Centro Social de Cabo de Cruz abriu as súas portas esta mañá para coller unha xuntanza entre o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, o secretario xeral do PSDG-PSOE, José Ramón Gómez Besteiro, e o sector marisqueiro e acuícola de Boiro. Esta reunión púxose sobre a mesa o traballo impulsado polo Executivo Central, atendendo ás peticións dos profesionais para poder paliar os efectos da mortaldade do marisco pola caída da salinidade derivada dos temporais que se viviron a comezos de ano. Fai semanas estuvemos aquí reunidos co sector e se nos ponía enriba da mesa un problema que é un problema propio, por decirlo así, de Galicia, motivado polos sucesivos temporales, polo descenso de salinidade das augas, pois tiñamos un problema en donde non encaixaba a situación de paralización da actividade e, polo tanto, é dicir, todo o sector, fundamentalmente as mariscadoras e os mariscadores, pedían ou establecían a necesidade de poder suspender o abono do pago das cuotas durante ese período en donde se establecían, a súa vez, plans de conservación e explotación. Efectivamente, todo o que nos pediron, pois así o puxamos en marcha e onde o Goberno de España foron sensibles a esta necesidade. Compartiron cos profesionais as medidas propostas polo Goberno do Estado. O propio Ministerio se está avalando que é para suspender o pago das cuotas á Seguridade Social durante todos estes períodos, pero ademais con un añadido que creo que é unha ventaxa, que é o feito de que durante ese tempo en que non existe a obligación de pago de cuotas á Seguridade Social, as traballadoras, os traballadores, digo traballadores porque é un sector moi feminizado, van a seguir en alta ou situación similar alta e a súa vez se considerar como período de carencia. De xeito tal que durante ese período vai estar como cotizada a todos os efectos fundamentalmente deses dereitos que o estar dentro do régimen da Seguridade Social, do régimen especial, determina jubilación, morte, supervivencia, prestacións por incapacidade, etc. Polo cal, tanto, creo que estamos falando de que é unha desas situacións ou unha desas consecuencias de escoitar ao sector. E afirmou que o Goberno está do lado dos mariscadores e mariscadoras. Blanco sinalou que se trata dunha modificación da lei moi necesaria. Sen embargo, para poder ser unha realidade, ten antes que ser aprobada no Congreso. Compromiso político que se vai articular a través dun proxecto de lei de medidas urxentes para paliar os danos producidos polos temporais. Incorporamos a Galicia nesa lei de medidas para indemnizar eses danos, pero o que é máis importante, ademais, non, que efectivamente esa proposta vai a ser unha proposta que se vai levar con rango de lei. Por tanto, políticamente se vai a debatir e se vai a votar no Congreso dos Diputados esa lei. O que nós esperamos é que o Partido Popular en Madrid tamén se sume ao apoio a esta lei, que non intente boicotear, por iso o mensaxe é claro para que Alfonso Rueda traslade ao Partido Popular en España a súa votación favorable. Xa que asegurou que é importante que este proxecto saia adiante con unanimidade. Porque é unha medida clara e decidida que marca un antes e un despois para favorecer a un sector que, como saben, está pasando francamente mal, que hai unha pérdida de traballadores e de traballadoras, fundamentalmente no sector marisqueiro, onde pasábamos de cifras de preto de 9.000 profesionais traballando no marisqueo e agora estamos en torno aos 3.000 e pouco. Non? Deses 3.000 e poucos, o 75% son mulleres. Non? Por tanto, esta medida é unha medida claramente de unha intencionalidade política evidente. E o que pedimos é que o Partido Popular non faga como outras veces, non? Que non mire para outro lado, sino que se comprometa cunha medida que políticamente é moi positiva. Medida que agarda una a todos os grupos implicados para poder recuperar un sector no que en Galicia non se lle está a dar e prestar a atención debida. Gómez Besteiro lamentou que as axudas promovidas pola Xunta non son suficientes. Sobre todo, están deixando a moita xente ao marxe. E o que pido é ese compromiso do Partido Popular en Madrid para votar esa lei de medidas que se van a votar por parte do Goberno Socialista que van a favorecer a inmensa maioría do sector marisqueiro.